Seguramente o cómico dos cómicos máis grandes que deu este país con todos vostedes, Carlos Blanco. ¿Qué tal? ¿Qué tal, don Carlos? Hola, Roberto. ¿Cómo estamos? Hola, Itana, guapa. Placer. ¿Qué tal, bonito? ¿Qué tal? Estoy dicindo que son afortunados. Home, Sí, déixame mandarlle unha aperta moi grande a Xosé Ramón que ben a merece. Ti lembras a primeira vez que estuve aquí no lugar ou non? Pois mira, eu creo que estaban empezando a Catedral de Santiago. Creo. A Sí, primeira, a ou a románica. Sagrada Familia, non sabes cal delas. Por aí, máis ou Vale, menos. e falando de lembranzas, lembras a primeira canción da tua infancia? A primeira canción pode ser, porque eu tiña e teño unhas irmás maiores que cantaban moito en casa. Adamo, probablemente un mechón de non sei se Adamo, seguro que Adamo estivo en lugar tamén século XVIII, supoño, ¿no? Dime por pinga que sí que estivo. Pola Guerra da Independencia, eu creo por aí, Napoleón, ponlle. Adamo era italiano, non? O italiano. Sí, creo que era belga. Belga. Ou nacido en Belga. Córcega, bueno, algo así. Belga. Sí, pode ser. Dime polo pinga que sí, eu non sei, Belga, pero sí, pode ser isto é belga. belga. O sea, Adamo, es Eso, esta canción. Qué buena. Por eso así, yo te lo cuento. Qué bonita. Y te lo canto a media voz. Wow, qué bonita. E temos por aquí, xa que estamos lembrando a tua infancia, temos por aquí creo que unhas fotos de Carlos de neno. Pode ser? ¿Qué dices? Sí, sí. Sí? Pero Mira, que é iso? A miña irmá Pili que morreu ano pasado. Déxame mandarlle un bico enorme a miña querida Pili Eli onde estea, corazón, te quero. Aí cando casou Pili, que eu levaba as arras, O tú que levabas os ollos a ver. tamén. E as arras, mira que guapa Pili. Guau, e iso? Aquí eu, mira, teño que dicir a verdade, ese día me xei por min. É que estaba na cabalgata de Reis e non había onde ir ao baño. E me xei por min. Pero é unha maravilla vestido de romano con botas de auga. Ela, a ver, Espectacular, ela. En Galicia chove moito. Espectacular. Ou eso din. É un romano da Galaecia. Non vas ir con sandalias o 5 de xaneiro, que vas pa casa coa gripe posta. Non, digo eso. Dixéronme que tiñas 5 ou 6 minutos para contar algo. Eu gustaríame que fora algo máis, así daríame tempo a mí a cambiar. Cámbiate, Paréceche? Robert, anda, E así fai tamén favor. disfrutamos máis de ti. Boa lá. Paréceche ben? Un aplauso Venga. para Robert e para Aitana. Carlos Blanco. Boa lá. Pois mira, pois mirade. Un recordo da miña infancia, un recordo cando eu era pequerrecho, esa foto que vistes coa miña irmá Pili, é un recordo moi bonito que teño da miña nai. Miña nai morreu xoven, Hermosinda chamábase, Sinda para todo o mundo. Pariu 8 fillos, 8. Vivíronlle 6. Eu fun o 7º, o 5º vivo, non? Cando vos vou contar, eu tería 5 anos, máis ou menos ainda non nacera o meu irmán pequeno, o meu irmán Alberto, e miña nai tiña que ir a mercar peixe no Lorcinco, para ela, para meu pai e para a abuela. E digo a abuela porque a abuela era a que comía a cabeza do peixe. Eu non sei vós, pero na miña casa a abuela comía a cabeza do peixe, que te mirabas aquela cabeza con dentes e dicías, aí non hai comida. Bueno, carallo. A miña abuela comía a cabeza do peixe e sobraba pa corquetas. Sabes? E miña nai iba co carrito, a min comprábame un cornecho, que daquela non había Kinder Sorpresa, un cornecho de pan, e eu iba agarrado ao carrito dicendolle, mamá, non discutas con la pesca, decía, calla, Carlos. E ela levaba 1000 pesetas, daquela época. Con 1000 pesetas tiña que comprar peixe para todos, non? Sabía que lle chegaba para uns tranchos, para uns lirios, para unhas xouvas, para pouco máis, pero tiña que comprar peixe bo, ou polo menos tiña que intentalo. Así que nós chegábamos á praza da pescadería de Vilagarcía, a peixería de Vilagarcía, e ali miña nai entraba na praza da peixería chea de xente, ao fondo estaba a lolecha, a pesca, e miña nai entraba e avanzaba entre a xente. A xente dicía, aí ven Sinda, e se apartaba, e lolecha estaba no fondo limpando, levo trancho, levo escacho, levo marajota, levo a ameixa babosa, estaba ali. Miña nai tiña que intentar, vía ali unha pescada do pincho maravillosa. Pensaba na cabeza para a miña abuela, que a abuela comía a cabeza e o ollo. Vistes algunha vez a unha abuela comendo un ollo de peixe dicindo, está o máis
rico. Este é o máis rico. E chuchaba no ollo do peixe. A ela ajustáballe. Miña nai sabía que con 1000 pesetas non lle chegaba para aquela pescada do pincho, pero tiña que intentalo. E facía algo que xa non se fai, relear. Chegaba ali e decíalle: Lolecha, canto me das por quitarche esa merda de diante? E Lolecha aí empezaba a discusión. As nosas nais, as nosas aboas, son así, maravillosas e bravas. Deixovos unha frase da miña aboa que non ten desperdicio. Dicía: o médico quitoume o viño, pero non me quitou a chave da bodega. Vale? Gracias pola vosa atención. Volvo despois. Ata agora mesmo.